agosto de 2014, pois a CIGA promove a presentación dunha denuncia por prevaricación contra todo o equipo de valoración de incapacidades da Coruña por ter revocada a invalidez permanente absoluta a un traballador intoxicado por mercurio con un cuadro médico impresionante un traballador que toma 1.250 pastillas ao mes, que ten entradas nos hospitales reflexadas no llanos pois de unha cada dous días, traballador que toma que ten que darse 30 cremas a maiores por distintas afeccións alérxicas, etc. Naquel momento tiña incluso un aparato que axudaba a levantar un dos brazos porque non podía, tuvo que aprender a falar, tuvo que aprender a colocar os cubertos da mesa, é dicir, un traballador que está totalmente intoxicado e que a súa vida é un calvario. Bueno, pois, ainda así, o EBI decide non revocarlle a pensión de invalidez absoluta a invalidez total, senón que lle quita de toda a prestación e lle di que está apto para traballar, un condicións nas condicións que acabo de explicar. Entón, nos entendemos que iso é, bueno, reflexa un delito de prevaricación por parte de cada un dos membros do EBI e, froito desa denuncia que se presenta no ano 2014, pois teñen que ir a declarar tres persoas, porque a cuarta persoa que en teoría teria que ir a declarar, que é a médico que asina o informe de síntese, está morta e por lo tanto non pode ir a declarar, evidentemente, non? As outras tres persoas son o director provincial do INSS, o que é actual director provincial do INSS, o que era presidente do EBI naquel momento e a secretaria do EBI naquel momento. As declaracións son utilizando a mesma argumentación ou a mesma justificación que utilizou a Infanta, que utiliza Rajoy, que utiliza todo o mundo e de que non sabe nada. Pero o presidente do EBI recoñece que nin se lee os informes de síntesis, nin ten nin idea de medicina e que ademais casi nin lle preocupa tampouco. Recoñece de un xeito indirecto que si tiña coñecemento de que os funcionarios do INSS cobraban un plus de productividade por altas, que por certo tamén foi declarado ilegal no seu momento, aínda que se sigue pagando de forma soterrada, tamén froito dunha denuncia que interpuso a CIGA. Nos evidentemente imos pedir a apertura de xuicio oral e con evidentemente para que condenen a esta xente, a estes 4 desaprensivos, unha xa non poderá exercer por cuestións biolóxicas porque está morta, pero os outros 3 polo menos que se sean condenados por irresponsables, por negligentes e por corruptos.